Persoas de toda España, moitos deles galegos e galegas, dixémoslle a Pedro Sánchez basta xa. Rebelámonos cívicamente contra a degradación e a corrupción dun goberno en fase terminal. Non é unha cuestión de siglas, nin de esquerdas ou de dereitas, é unha cuestión de decencia. A política non debe ser unha competición de resistencia, isto vai de ética e dignidade. Por iso, Pedro Sánchez non pode seguirlle negando aos galegos e a todos os españois a posibilidade de expresarse con liberdade nas urnas sobre os feitos tan graves que estamos coñecendo nos últimos meses. É o momento de que España teña o presidente que merece, Alberto Núñez Feijóo. O Congreso Nacional do próximo mes de xullo será un lugar máis onde dicir cal é o futuro que merece a Moncloa. Alí, en Madrid, o Partido Popular de Galicia estará representado por un total de 316 compromisarios e compromisarias, 91 da provincia da Coruña, 95 da provincia de Pontevedra, 77 da provincia de Ourense e 53 da provincia de Lugo. A delegación galega dividirase entre compromisarios natos, isto é, os membros da Xunta Directiva Nacional, compromisarios electos e representantes de novas xeracións. Como saben, os membros afiliados e afiliadas do Partido Popular de Galicia apoiaron con máis de 8.500 avais a candidatura de Alberto Núñez Feijóo, unha cifra récord en calquera proceso destas características. Unha vez concluído o prazo de sinatura de avais, o seguinte paso será as asambleas de votación do candidato a presidente nacional do Partido Popular. Celebraránse o próximo luns, 16 de xuño, de forma simultánea nas sedes habilitadas. O que está claro é que o Partido Popular de Galicia terá, como sempre, un papel relevante no Congreso. Estou segura de que seguirá tendo no funcionamento do partido, empezando, como non, polo presidente nacional. Galicia é unha comunidade autónoma fundamental para o Partido Popular. O goberno de Sánchez é un goberno agónico, en vilo e que está danando a imaxe de España en todo o mundo. Non hai en Europa un primeiro ministro con todo o seu entorno persoal, político, investigado por corrupción. Ningún goberno que degrade as institucións ou cometa fraudes tan impunemente. Nin tampouco fiscais xerais que senten no banco dos acusados por delinquir contra rivais políticos, seguindo ordes da presidencia do goberno. España non pode ter un goberno en vilo por cada imputado ou por cada novo rexistro da UCO. España necesita un goberno que se ocupe dos problemas dos galegos e de todos os españois e non dos propios. O último capítulo foi o que coñecemos onte á noite. Unha grabación de Coldo García, intervida pola UCO, implica a Santos Cerdán no suposto cobro de comisións. Santos Cerdán, por certo, tivemos o prazer de telo en Galicia xunto con Sánchez e Besteiro hai tan só 3 meses. Despois de 44 días sen aparecer ante os medios de comunicación, Pedro Sánchez debe explicar canto antes, hoxe mesmo, que pasa no goberno de España. Insisto, 44 días sin comparecer ante os medios de comunicación, 15 meses sin asistir á sesión de control do Senado. Criticaban o plasma, pero agora non hai nin sinal de emisión, nin tan siquera un mando a distancia. Necesitamos explicacións, dimisións e eleccións. Cando nun país está implicada por corrupción, a muller do presidente, o irmán do presidente, o ex número 2 do presidente, o actual número 2 do presidente, o fiscal xeral do Estado nomeado polo presidente e de quen depende, é evidente que o problema é o presidente. Insisto, explicacións, dimisións e eleccións. Sánchez e o seu entorno, apoiados polo Bloque Nacionalista Galego, tamén están ganando a imaxe de Galicia. Miren,
Esta é a imaxe que dan de Galicia. Aquí están nun acto socialista dous dos garantes da marca PSOE en Galicia. O independente Sabén Álvaro García Ortiz, o primeiro fiscal xeral do Estado procesado. E Isabel Pardo de Vera, expresidenta de Adif e presunta socia de Ábalos nos asuntos das súas sobriñas. En que cabeza cabe que un fiscal xeral do Estado permaneza así nas súas funcións? Se xa nos últimos meses era moi difícil de entender, agora directamente é imposible. Non pode perseguir delitos quen presuntamente os cometeu. A situación é insostible. Mais nada, moitas grazas, estou á súa disposición por se queren facer algunha pregunta.